cadeira e sin firmeza nunca en ninguna cousa. Non suspiredes, pois non. Deixade que se vaya. Sede felices e alegres. Que ensaladan vosas penas. No hai non cantedes máis cancións. Non cantedes. Tan tristes, melancólicas e lentas. A falsedade do home foi a mesma, desde que a primavera deu as súas primeiras follas. Deixade que se vaya! Sede felices e alegres! E ensaladan vosas penas. No hai nanai, nanai! ¡Señor! ¡Señor Leonardo! ¡Señor Leonardo! Traigo un mensaje para usted. Penso nesta carta que don Pedro de Aragón chega esta noite a Mesina. Non deben de andar longe, pois non estaban a tres leguas aquí, mando os deixei. Di con mozo Claudio, viene con muchos honores. Sí, moi merecidos. Fixo fazañas que superan a súa edade. Ten aquí Mesina a familia, que se alegrarán moito a saberlo. Por favor, o señor Esteside regresou da guerra ou non? Non coñezo a ninguén chamado así, señora. Por que pregunta, sobrinha? Refírese ao señor Benedito. Sí, é tan alegre como sempre. Decídeme, a cantos hombres deu nome? Porque eu prometín comer todos aqueles que ele matara. Sobrinha, Prestou moi bons servicios na batalla e tamén é un bo soldado. O soldado ante unha muller, e o é tamén ante un cabaleiro. Cabaleiro fronte a un cabaleiro, ou un home fronte a un home, o señor Benedito presume e honrosa as virtudes. Iso é o que é un home presumido. señor, non tome a má palabra da miña sobrinha. Existe unha guerra chistosa entre eles. Ai, e nunca gaña. Na nosa última batalla, 4 dos seus 5 sentidos saíron amparados. Quen é agora o seu acompañante fiel? Pois o nobre Claudio. Ah, pobre, pegarás a ele igual con epidemia. Eu tamén quero ser das vosas amigas, señora Beatriz. Ben. Falando, señor Benedito, e xa ninguén repara en vos. ¿Cómo? ¡Ah! Niña señorita del Ben, seguide viva. É posible que vos robe cando pode cebarse co señor Benedito. O cierto es que as damas se prendan de mí, exceptuando mutuamente. Pero eu non amo a ninguna. Que dita pas mulleres, Eu dos gracias de poder oír ladrar a un can antes de un home xurar que me ama. Mellor. Así, liberarás o cabaleiro dos arañazos na cara. Si foran da cara como a vosa, non estarían mal os arañazos. Non es unha moi buena letra que toras. Más vale un ave coa miña lingua que unha animalla na vosa. Seguide o vosso camiño, terminei a conversa. Siempre rematades cunha couce. Claudio, Benedito, o señor Leonardo convídanos a todos. Imos quedar aquí un mes cando ven.